Como cada ano, os maiores terán o seu día grande en Ribeira. Será o domingo 3 de decembro, cando máis de 1000 persoas volvan reunirse no pabillón da Fieiteira para desfrutar dun xantar de confraternidade. Previamente haberá unha misa cantada na igrexa parroquial. Vamos a ter unha misa ás 12:30, donde actuará a Coral Polifónica do Concello de Ribeira. Logo, a recepción da xente será sobre as 13:15, vai a ser no Polideportivo da Fieiteira, como tamén xa se viña facendo estes últimos anos. O menú estará composto por un marisco, un peixe e unha carne, así como postre e bebida. O remate celebrarase o baile, amenizado por un conxunto musical. O prezo do cuberto é de 16 euros. Que vai haber, igual que sempre, un marisco, un peixe e unha carne, postres, viños e todo eso. E aparte, o baile, non? Que, digamos, o que máis esperan. A parte da comida, os nosos maiores, como xa sabemos. Para a reserva de praza, os solicitantes deberán acreditar a súa condición de xubilados. Terán prioridade os empadroados en Ribeira. Aínda que se quedan prazas libres, poderán asistir cidadáns doutros concellos. O aforo é de 1100 asistentes.